E o texto que vou ler é un texto inédito de Luís Seoane, exhumeino eu entre os papéis inéditos que me deixou a súa viúva e empregueino no discurso de entrada na Academia. Creo que é un texto moi revelador da importancia ideolóxica e nacionalista do propio autor, de Luís Seoane, e vou facer lectura dun fragmento. Di Luís Seoane: imos referirnos á imaginación política dos estudantes de Santiago nas vísperas da proclamación da República o 14 de abril de 1931. Fai máis de 40 anos. Nese día tomaron o edificio de Correios entón na Rúa do Vilar, enarbolando a bandeira republicán como primeira acción e fixéronse cos obreiros donos da cidade. Tiñan proxeitado moitos plans para o porvir, esquecendo de propósito a historia. Non importaban Isabel nin Fernando nin o pasado, senón Alfonso XIII, os ditadores daqueles días precisos, a actualidade e o futuro. Importaban máis os ministros galegos centralistas da monarquía que os reis católicos de facía 5 séculos. Os estudantes tiñan matinado toda clase de programas políticos e sempre, en canto á fúe galega, Galicia e as súas diferencias eran o fundamento. Os estudantes galegos tiñan sido os primeiros en organizar clases para analfabetos nas aulas da Facultade de Dereito, aínda que tivesen durado moi pouco polas circunstancias políticas contra as que loitaban. Redeitaron o primeiro manifesto que se fixo na península para conmemorar xuntos estudantes e obreiros o 1 de maio. E xa de feito, facía 3 ou máis anos que viñan xuntándose para proxeitar os cambios necesarios. Bombas, apagóns de luz, detencións, cargas de policía e incidentes nas rúas viñan producíndose dende 1929. Quedan os testemunhos dos periódicos de Galicia e só o que seipamos un valioso folleto tituado La Fuerza Pública na Universidade de Santiago, de Carballo Calero, estudante entón, referido a un feito que lle dá tido. Aqueles anos foron seguramente dos máis importantes da historia moderna galega e, dende logo, da escola compostelán. En medio de toda esa axitación, o cadeirago de Mediciña Rodríguez Cadarso e un fato de profesores mozos e estudantes facían a propaganda da residencia de estudantes e desenrolábanse, asistida por estudantes, a labouro do Seminario de Estudos Galegos. Nascían publicacións e morrían no segundo ou terceiro número e, sobre todo, emprentábanse follas para espallar nas rúas. Nas mesas dos cafés proxeitábanse programas políticos. Cando non, facíanse poemas colectivos ou automáticos ao xeito surrealista. Conxuntamente cos novos ideais políticos e sociais, prantexábanse os problemas de Galicia e nas asambleas xerais que concretaban estudantes de toda a península, cataláns e galegos, referíanse á situación especial dos seus países. Nós vivimos intensamente aqueles días. Podemos, coa axuda da memoria de algúns outros que tamén os viviron, reconstruir a súa historia. Naturalmente, as nosas ideas non foron compartidas polos compoñentes das institucións recreativas, folclóricas, as chamadas culturais, etc., senón por organizacións obreiras de sociedades agrarias e entidades que axuntaban os pescadores, etc. E así foi sempre en todas as épocas en canto aos novos ideais. As forzas vivas e esas institucións non organizan máis que conmemoracións, lembran inmutáveis o pasado, só o memorizan agravios para sinalar patriotismo e o porvir soñano con vinganzas para o presente como se os 3 tempos, pasado, presente e futuro, poidesen coincidir. Unha política, un cambio de calquer orde, social, política, económica, etc., exíxese imaginación cara ao porvir nos seus proxeitistas e esquecemento das enreiras históricas. Por iso é importante o discurso de Castelao titulado Alba de Gloria, como é o maio do 68 en Nanterre. Para Castelao, o pasado desfila como unha santa compaña que arrasa novos mortos e non significa programa constructivo algún. En Nanterre exíxelle aos políticos imaginación. Nós exixímolle adenantes desde Buenos Aires, é dicir, a que teñen que ter as forzas que se avoltan contra o do presente. Os estudantes que axudaron a traer a República non fendían cuestións de clan, senón a modificación do seu país e do home en xeral, que é quen, en definitiva, conta. Neste clima, desenrolou gran parte da súa laboura de debuxante Maside.